as 12 da mañá e 32 minutos en rigurosísimo directo. Si, xa sei que se nos escoitan pola tarde non pode ser en directo ás 12:30, xa o sei, pero eso é porque son novatos, se nos escoitan e pensan eso, porque xa saben os que son veteranos e veteranas que polas tardes repetimos o programa, ou mellor, que queda máis bonito, redifundimos, queda moitísimo máis bonito. E polas noites tamén, para quen escoita a radio pois de madrugada, ás 2 da mañá sempre, a terraza en Radio Culleredo, a dese día anterior, a desa mañá anterior, a repetimos. A que vostede non sabía eso, dona Raquel Crespo, que tal moi bo? Pois mira, non sabía iso, pero entón temos que empezar a coller a manía de Jim Carrey na gran película esta de Show de Truman, non? Bo día, boas tardes e boas noites. Pois sí. Así quedamos ben con todos. Fíxeno hai tempo que houve un momento en que o programa tamén se repetía moitos anos, creo que era entón a sesión Bermú, que lle chamamos, ao magazín, e decía, bueno, buenos días pola mañá, ou se escoitan pola mañá, boas tardes, ou se escoitan pola tarde, pero é un pouco rollo. Ai, para min é unha das cousas máis placenteras da vida, porque agora co tipo de traballo que teño, aparte de que nunca pensei que diría isto, pero é que entro aquí no Burgo e penso, fogar, non hai lugar como fogar. E logo antes non. Eu antes era das míticas de eu non vou estar sempre nun mesmo sitio, teño que viaxar, vivir fora. Entón agora que traballo moitas veces viaxando, volver a casa e como, oxalá quedar aquí para sempre, sabes? E digo eu, ahora eres famosa e claro, sí, famosísima. E vas a ser famosa dentro dunhas semanas, a verás logo deses premios María Casares moito Teño máis. un hit no Spotify, no, broma. Bueno, pero ahora que vas a ser famosa o teu lugar de residencia non se poderá coñecer porque estará cheo de admiradores, por suposto, e excursións de xente que irá a túa casa, pero... Sí, xa falei con Amancio para que pasar outra vez o Pazo e todo isto. Estou preparada. Eu decía porque ahora tamén te vas a converter en señora D, ¿no? Que dice outro, ou el en señor D, ¿no? Porque, sí. Vas a fixar a túa residencia en o Burgo? Obvio. Ou te vas a marchar á diáspora? No, a ver, humildade ante todo. A xente vai pensar que isto vai en serio. No, pero sí, eu de por vida no Burgo. De feito, sempre tiven esta... Mira, teño unha anécdota. Bueno, antes de nada, Cris non está. Non, xa o sabemos, xa o dixen pola mañá. Vale. Cris está enferma, está pero malita, está Cris, queremos de moitísimo, estás aquí con nós. Unha nós aperta igualmente. De verdade moi forte, xa o dixen personalmente. Exacto. Unha aperta moi forte e moita forza para recuperarse. Exacto. Xa non me lembro que dicía. Sí, unha das anécdotas que eu teño, sí, é que falo tanto. Outro día dicía con unha amiga, son abreportas profesional. O que pasa é que teño que aprender a pechalas de vez en cando, o malo, non? Pero bueno, mellor así, non? Sempre hai algo de que falar. Xa somos dos. Sempre hai algo do que falar. E unha das anécdotas que eu lembro dende nova, claro, miña nai, como xa se algunha vez estiveron con nosos ointes e coñecen a miña nai, que ven unha vez ao mes, máis ou menos, miña nai criouse en Inglaterra. Entón, cando miña nai chegou aquí, para min, a ver, aínda falaba outro día con ela, mamá, eu lembro de sempre adorar a súa figura, ou seja, eu sempre adorei a miña nai, e aínda adoro. A súa nai é Susana Crespo, para os que chegan tarde do programa. Exactos, la Susa Crespo. Entón, imagínate, tonterías de se a súa cor favorita era a cor malva, a miña era a cor malva, e cando madurei e dime de conta de que a miña cor favorita era o amarelo, foi como como lle digo agora ao mundo? Un shock, non? Sí, por que non son igual que miña nai? Por que non penso, ai, Dios mío, shock total, non? Entón, claro, con esa mesma adoración e demais, miña nai sempre contaba historias de cando vivía en Londres, eu fun con ela a Londres, era todo, vía os seus barrios, o seu tipo de crianza, e aparte a súa educación no teatro. Que claro, porque eu vivo do teatro porque miña nai me ligou ao teatro. Entón, claro, de repente vas alí e ves como ela se criou, os nenos cantando xa dende que teñen 5 anos, preparados para actuar con unha actitude que era como desvirtuar a miña realidade, non? De dicir, eu vivo aquí, pero na miña cabeza sempre estaba metade ali, se o das cigoñas fora real, digo... Pero eso se chama fascinación. Sí. Fascinoute todo aquel mundo. Exacto, non? Pero a que idade foches ali? Por primeira vez con 7 anos. A ver, normal. Claro, se chama fascinación claro, total. Imagínate unha nena con tutú pola rúa vestida porque lle apetecía, non eu, outra, miña nai, Raquel, pero isto é común aquí, pero en plan
non copies tendencias, que aquí a xente vai vestida en pijama pola rúa, non copies. Pero claro, era esta fascinación, non? Entón, con 18 anos, lembro de que acabara o bacharelato e eu non quería meterme na escola, tiven así un momento de pereza, de arte dramático, de non, porque eu que aquí non vai estar ben, tal, non sei que, un pouco de rexeitar. Cousa da idade, non? E lembro de fomos a un italiano, a comer un italiano, e estaba meu pai, que, bueno, meu pai non ten nada que ver coa miña nai, eu adoro tamén, pero máis pechado de mente nese sentido, nunha destas partes da comida dixenlles, se acabou! Se acabou, se acabou. Eu non quero ir á universidade aquí, eu non quero vivir aquí, porque non, porque eu son inglesa por dentro, porque eu son así, aínda non sei falar ben inglés, pero nese momento era como me sentía. Eu marcho a Londres un ano de como se di isto? Ano sabático. Non? Sí, eso que ninguén comprende como se pode financiar, pero que moita xente di que se va de anos sabáticos. Eu dicía, vivo na casa das amigas de miña nai, que ali temos familia, temos tal, e eu lembro que meu pai dixo, entra dentro do coche, que teño que falar con mamá. Metéronme no coche e eu pensaba, hola, no, é unha chapa que nos separa, escoito todo o que dicides, e a única frase que lembro do meu pai é, a nena está loca, nin de broma, esta non marcha, está loca. E miña nai, da igual, ti dille que sí, que xa se lle pasará. E entón, lembro de baixar a ventanilla e dicir, vos estou escoitando. Efectivamente non marchei, acabei aquí, e agora con 28 anos nin penso si eso foi mellor ou peor, simplemente penso que realmente a Londres podo ir cando me dé a gana, realmente viaxo anos e ano non para ali, vou ver musicales, desfruto dese tempo ali, pero é que aquí se está moi ben. O sea, aquí sí. Sí, adoro. E onde se come mellor? Por favor, en Londres. No, es broma. Hombre, en Lugo. Fora de clase. En Lugo. Se come ben. Sí, que tal sí. en Portugal, a comida? A ver, ben. Que estiveches 2 semanas casi. Eu son máis de gastronomía galega. Non, Portugal non se come mal, nin de cantidade nin de calidade, pero sí, eu son tamén máis de... De cantidade comes moito ali. Moito, sí. Moito, pero eu son máis de aquí, de gastronomía galega. O de Lugo vai en serio. Se come ben en Galicia e eso, se viaxan vostedes, se van dar conta de que é o mellor lugar do mundo para Totalmente. comer. Antes falabas de esa fascinación infantil, ¿no? Dende a infancia. Non infantil porque non sexa unha fascinación de verdade, pero que te sucedeu en ese momento no que todo é maxa, ¿no? Claro. Pero realmente eso tamén esconde algo, é dicir, ali cando chegas a unha cidade como esa moi cosmopolita, como pode ser aquí Barcelona, non tanto Madrid, Barcelona en España é máis unha cidade máis universal, ¿no? E a mí me parece que París e Londres son dúas das cidades do mundo, bueno, por suposto Nova York, máis proclives a que se dea todo tipo de expresión cultural. Sí. E nos que falamos deso, de teatro, de expresión artística, que algún artista te podes atopar en Londres a calquera facendo teatro pola rúa e o mellor aquí o que fan en Londres, esa xente co tutú que ves, non. Aquí pode contrastar, sí. En unha cidade como esa non. Sí, en Madrid tamén, De feito, agora me ven así algunha imaxe de ir cun amigo por uns túneles que había, sí, unha cousa así... Pero tú por onde vas cos amigos? Eu non coñecía Madrid e dixome, que te vou levar a un sitio guai, e acabamos por uns túneles onde estaba todo grafiteado e había como diferentes aulas, así, habitacións, onde había performance. Sí, claro, o problema é ese, non? Que ao final... Eu creo que tamén está polo feito de que son cidades máis pequenas, porque tal vez aquí, por exemplo, aquí tivemos algo como de impro, non? La Tuerca, que estaba na Coruña, e funcionou durante varios anos, pero o público acaba morrendo, pero pola industria en sí. É como cando falas non sei se ten que ver con que estamos a falar, pero cando falas dun musical, non? Un musical en Madrid funciona, por que? Porque a xente non para de reciclar. O sea, reciclar nun sentido turístico. Porque se renova o público. Exacto, perdón, renovar. A ver, eu digo sempre, eu que son un friki de los reloxos, unha tenda de reloxos especializada en reloxos ou en cine ou en calquera cousa. Se en unha cidade con 250.000 habitantes, cantos frikis pode haber? Claro. E se é unha cidade na que hai turismo, pero non un movimento constante, que rendabilidade vai ter esa tenda? Se tú abres unha tenda desas en Madrid, sempre terás como mínimo, en unha cidade de millóns de habitantes, con que haxa 10.000, xa tes clientela para sempre.
Claro, é que aí está o asunto, o sea, ao final é iso, e ás veces hai xente a que lle custa pensar no teatro como industria, como produto, pero é o que é. Ti tes que, A ver, os actores e actrices vivís deso tamén. Sí, non, pero creo que ten que estar as dúas ramas, sabes? De entender que é arte, que ti estás comunicando algo, que ten unha vontade creativa, estética e tal, pero tes que comer diso. Entón, por exemplo, aquí unha performance, eu lembro cando estaba na escola dunha das primeiras performances que nos falaran aquí en Madrid, que non me lembro onde era, pero tamén destos teatros de salas pequenas, que de repente nos dicían, hai unha chica que o está petando en Madrid, porque está facendo unha performance que ti entras, pagas 4 pavos ou 3 euros, e entón grita durante un minuto. Pero, sabes, a pleno pulmón, é que é brutal, non? E a xente que está Fran aquí rindo, non o vedes, pero... Non, porque me rin tan a gargalladas, a ver, parece unha cosa moi peculiar, non? É que imagínate, claro, e a xente pagaba por ver eso, pagabas eso, tal vez entraban, polo que nos dixeran, como 15 persoas cada, tal vez facía, eu que sei, 10 sesións pola tarde, 10 gritos. Entón a xente pagaba sus 3 euros, 4 euros e... E a tipa petou uno. Pero claro, a ver, non sei se tanto como que morreu o espectáculo como que quedou sen voz, non sei, pero... A ver, pero en ese tipo de funciona. Ese tipo de propostas pode funcionar, evidentemente ese espectáculo ten que ir renovando porque cando se acabe a novedade, pero ese tipo de propostas pode funcionar nunha cidade grande, onde hai un público sempre ávido, e hai frikis do teatro, nese caso, sí. Frikis no sentido de degustadores, e xente que ten esa sensibilidade e lle gusta todo o teatro. Claro, unha cidade máis pequena pode ser Coruña, non. De feito, para os actores e as actrices e os artistas como a ti, no? Que vivides a profesión, pero a veces a vosa paixón, non é mellor emigrar a unha cidade como esas? Mira, de feito, faime gracia que preguntes isto, porque unha das persoas que nos vai acompañar no seguinte mes é un dos meus mellores amigos, que pedinlle que vira aquí, porque el me dicía, pero por que vou ir, non? Porque non teño tanta experiencia como... No, e digo, non, sí que tes experiencia. Non tiveches a oportunidade laboral, pero ti experiencia tes. E de feito, eu lle dicía, eu quero que ti nos fales de como é un neno que vive en Ponteareas, onde as posibilidades teatrais agora están crecendo, que de feito fixen unha residencia artística en Ponteareas, que falei dende, estivemos comunicándonos na radio dende Ponteareas, sí. Pero están medrando agora, pero ata aí nada, o teatro en Ponteareas era nulo, casi inexistente. Como un neno de Ponteareas marcha a Vigo a estudar arte dramático e de repente marcha a Madrid. E chegar a Madrid e pensar que te vas comer o mundo. E non o comes. Pero hai xente que sí, hai xente que non, ao final... Pero comería menos unha cidade máis pequena, na que ao mellor non hai esa infraestructura. En Madrid, sí. Ou en Londres, que antes decías, ou en Nova York, ou en París, hai posibilidad. Claro. Que ao mellor non hai en outras cidades. Sí, totalmente. O feito de estudar, o feito de... E sobre todo iso, eu creo que a oferta tamén académica, non? O feito de ter cursos, o feito de coñecer a xente, festivais... A infraestructura. Sí, tal cual. Eso sí que é verdade, pero tamén eu, por exemplo, creo que son partidaria e cada vez máis de pensar en por que marchar? Trai todo iso aquí, el loitar un pouquiño na túa zona, sabes? Todo se pode crear. Mira a miña nai, que para min é o grande exemplo. Aquí había teatro, pero non había esta infraestructura que hai agora de teatro en Culleredo. E entón, claro, é difícil, pero eu creo que hai que apostar por iso. De feito, por exemplo, Iván, o meu amigo que vai vir, está agora montando tamén en Ponteareas aulas. Entón, se ti creas aulas e hai unha pedagogía teatral, os nenos e as nenas que estén nesas aulas ou as persoas van ter a vontade de querer e saber cada vez máis. Entón, pois ao final tal vez consegues que o Concello contrate máis espectáculos. E que de feito a tua nai... Repito, Susana Crespo, para os que se incorporen e non, claro, haberá xente que ainda non sabe, a directora da Escola El Ruiseñor, da compañía Escola de Teatro El Ruiseñor, aquí en Culleredo, claro, montou, e ademais é un exemplo paradigmático, porque a tua nai vivía outra cousa, e a súa paixón era o teatro, e acabou vivindo e adicándose por inteiro, en corpo e alma, diríamos, ao teatro, non? O sea, e hoxe é unha realidade eso de ser incontestable. Eu creo que hai que descentralizar un pouquiño, cada vez máis. É difícil, moi difícil, pero creo que hai que facelo. Que, por exemplo, tanto como público, como creador, como persoa que vive deste medio, creo que hai que intentar descentralizar. Porque o problema é que, de repente,
por exemplo, pasa aquí no Centro Dramático Galego. O Centro Dramático Galego ten unha dinámica, unha iniciativa que creo que é moi guai, que está moi ben e que atrae a moita xente ao teatro dende hai anos, que ti non podes, o espectáculo non cabe no teu auditorio, non? De Vila Martín de Valdeorras, por exemplo, non cabe, porque non hai auditorio incluso. Bueno, pois a xente de Vila Martín de Valdeorras pode coller un autobús proporcionado entre o CDG e o propio Concello, entón desplázase a Santiago de Compostela. Aquí en Culleredo hai excursións moitas veces. Exacto. Entón, claro, eso axuda a que a xente primeiro poda ver ese espectáculo que sai dos cartos de todos nós, non? Primeiro de todo. Que non é xusto que só a xente de unha cidade poda, non? Entón, ti estás dicindo ya a vila máis pequena que tamén ten a posibilidade de ir. Pero e eso que eu creo que o que fai é crear unha cadea de repente interés cultural. Claro. Entón, pois tal vez creativo, pois tal vez chegas a túa casa e pensas, quero facer teatro, e consigues abrir un grupo de teatro. Atraes xente interesada, que pode ser interesada como espectador ou interesada como artista, que pode gustar. Sí. Pero eso que fan concellos en Culleredo costou moito, na man do que fora Concelleiro de Cultura, Celestino Poza, montar, e o sabe ben Pablo Bozo, o xefe do Servicio Municipal de Cultura, montar digamos, unha infraestructura de público fiel ás representacións de teatro ata que se conseguiu. E como se conseguiu? Pois a base de ofrecer obras, de ter continuidade, pero iso é moi difícil. Sí, claro que sí. Pero... E é unha laboura de anos, aquí se consegue un anos e hoxe en día ti vas ao teatro en Culleredo e sempre está cheo. Sempre. E non miran vostedes que son 150 butacas, son 190, 187. Creo bueno, e tes de repente... Pero eso non é fácil enchelo. Claro, e de repente tes todo un público aí metido. De ben Luis Tosa, como veu cando representou aquí Hamlet, hai moitos anos, pois vale, enchese, de feito salía toda a xente, salía como cando botas un auga nun vaso e sal por fora, non? Sí. Salía a xente por fora das ventanas de múltiples, pero o difícil é cando ven outra compañía, unha compañía máis modesta, as moitísimas boas compañías que hai en Galicia, é difícil encher os... Está cheo. É que... Aquí en A Coruña están cheos os teatros. Mira, a semana que ven vai vir Gonzalo Guerreiro, que é o meu director de Elefante Elegante. E sabes que me fai moitísima ilusión porque nunca o tiven aquí na radio, sempre o tiven falando por teléfono, e me fai moitísima ilusión. Bueno, toquemos madeira, que en principio vai vir, pero sí. Bueno, faime moita ilusión, Gonzalo, se me escoitas, faime moita ilusión. É alto, non me decepcionas. É alto. Non, me xa sei, pero non o tiven aquí na emisora, e, bueno, ten as portas abertas, por suposto. Pois, xa non me lembro do que ia decir. Que a semana que ven Gonzalo Guerreiro. Sí, pero non me lembro por que ia decir isto. Estamos a falar sí, que estábamos dicindo... da moito afición e acollida que hai no teatro na comarca. Pero tamén é iso, non? Se ti, por exemplo, Elefante Elegante, que ten un estilo de teatro de obxetos, cun toque circense, dándolle moita importancia á estética, ao visual, ás imaxes, cadros de imaxes. Claro, tal vez o público non está tan acostumado aquí en Galicia a ver ese tipo de teatro. Ou tampouco se pode pensar que non. Se non tes opción de velo, non sabes. Exacto. Entón é importante dar esa oportunidade, que tal vez non che gusta, que tal vez hai xente que ven aquí de repente Papai o Nou e que a cousa máis increíble que é agora mesmo, e tal vez non lle interesa a ninguén aquí en Galicia, non se sabe. Ao final o público é soberano, non, nese sentido, pero ter esa oportunidade de ver. E agora que o dices, o público galego, dende o teu punto de vista, agora que estás Bueno, a ver o que che podo dicir eu, Bueno, pero ahora empezas a ver un pouquiño os diferentes públicos que hai, os públicos nos diferentes concellos mellor non son iguais, e a acollida non é igual, porque a bagaxe non é igual, a bagaxe a experiencia e a oportunidade de ver un teatro é outro. O público está claro que quere teatro. Sí. Que tipo de teatro queren? Eu creo, mira, que falábamos disto xustamente, por eso dixen o de Gonzalo, eu creo que a xente o que quere é pasalo ben, entretenerse. O sea, eu creo, de verdade, creo que sí. Que non estou dicindo nada, que a mí encantame facer todo tipo de teatro e agora voume meter nun dramón, quero dicir, a que hai, pero creo que sí, que a xente o que necesita é ir ao teatro a deixar de pensar, non? Incluso empeza falábamos outro día, analizábamos e dicíamos, a xente lle encanta participar nas pezas, encántalle que teñan algún momento de
hai este punto de medo de ai, no, por favor, que veñen falar con nós, pero a xente encántalle participar na peza. Este teatro inmersivo de non, que parece incluso un xogo, que tal vez é un pouco bueno, polo mundo no que vivimos, non, das redes sociais, que ti eres partícipe, que ti subes fotos, que ti non sei que, pero entón eu empezo a notar. Pero nas redes é dende o anonimato. Sí. No, pero aquí como... Non é o mismo que te saquen o escenario diante de 300 persoas. Sí, pero por exemplo, con Juan Dávila, co cómico este, como monologuista, a xente pasa o pipa. E saben que lles vai deixar fatal. Salen escaldados. Ou Vargas tamén. Eso pasaba con Moncho Borrajo, que xa se retirou, que en todo o mundo quería ir e todo o mundo temía que sentarse diante, porque sabían que se iba a quemar. Pero eu creo que hai este punto de risco, non? De que sabes que pode pasar algo en calquera momento, que están deixando mal a alguén, que ti tamén vives esa desgraza, un pouco clown, non? Tamén de cagala e que non pase nada e todos rimos diso. Eu creo que ten algo atraínte para o espectador hoxe en día, e notase tamén no teatro, que de feito no teatro hai moito desto, non? De participar, que non sexa algo expositivo simplemente, non é unha exposición que ti vas ver ou non é unha escultura, sino que, bueno, que é un xogo, non? Do público e do actor. Non sei, isto é algo que penso eu que non ten por que ser. E, vamos, tamén é verdade que xustamente nas últimas pezas nas que estiven, sempre hai un xogo co público, non? De teatro inmersivo. E a min gústame traballar así, dese xeito tamén. Nas visitas teatralizadas metes o público como unha personaxe máis. Nesta de Elefante Elegante tamén hai un xogo constante co público. Bueno, non sei. Tamén te digo unha cousa, mira, outra reflexión que tiven, que falaba coa miña parella outro día no coche, que eu dicía, mira que curioso, porque, por exemplo, esta peza de Elefante Elegante, que non é unha peza aristotélica como tal, non ten inicio, nudo, desenlace, non é unha que historia... iba a preguntar, e iso que significa para os que somos profanos? Eso, no, que ten que hai unha historia pois que ten como unha línea, non, dramatúrxica coherente de personaxes con inicio, un conflito e un final. Senón que non é unha composición de diferentes cadros de imaxe, no? Que fan sentir cousas, que ti ves, que ás veces poden ter texto, non poden ter texto, un pouco máis performática nese sentido. E tivemos un público unha vez, non vou dicir onde, vale? Pero tivemos un público unha vez que foi durísimo. O sea, que dicíamos, vale, a peza non é unha comedia per se, é unha bufonada, pero non é unha comedia per se. Pero normalmente a xente rí, non? En X zonas. E ali non. Ali era como unha sensación, ademais, pero... Non entendían o mellor. Sí, e entón faláramos porque dicíamos, foi un público xustamente de terceira idade, todos, todo, e pensábamos, jova, claro, nunca tivéramos un público así, e dicíamos, terá que ver con isto porque falamos da fast fashion, claro, esta xente non está acostumada a comprar como compran as... Entendo que alta costura, non? Claro, e ti pensas, é que xustamente este público tal vez non compra, non ten este sentimento ridículo de entrar en AliExpress ou en e non, que, por exemplo, a xente máis nova si sinten iso, entón pasan polo proceso de vergoña o ver o espectáculo e ris porque sabes que has pasado por aí, non? Pero nos saímos do bolo dicindo, claro, e que tal vez está... Pois nun dos últimos bolos, a maior parte do público, que foi moitísima xente, estaba petado o teatro bueno, tampouco vou dicir nome, se non digo malo, tampouco digo bo, pero estaba petado o público, era toda a terceira idade, e partíronse de risa en partes, non? E ao sair dicían que importante, viron falar con nós, esperaron, moita xente esperou para falar e dicían que importante ver este tipo de pezas, porque vemos moi reflexada, pois iso, a familia, os amigos, non? E nos mesmos, hoxe en día, non tes que estar en Temu, que claro, vas a unha tenda e xa queres comprar, todo está máis democratizado, non? Nese sentido. E dicíamos, claro, non é cuestión de idade aquí, é cuestión cultural, educacional. É o que che iba a decir, non é cuestión de idade, é cuestión de ter a oportunidade de poder acceder a esas propostas culturais. O mellor esas persoas dese concello, do primeiro, do que non reaccionaron ben, o mellor se tiveran a oportunidade de ver máis espectáculos, estarían máis afeitos e o mellor terían máis criterio para poder reaccionar e entender mellor a mensaxe. Ou tal vez teñen moito criterio, non lles gusta, non? Nunca Que sí, se sabe, que teñen o seu, pero quero dicir, ao mellor non entenderon a mensaxe porque tampouco teñen outras posibilidades e non teñen esa bagaxe, non? Sí, o problema é non poder acceder a oferta. E localización, incluso, porque é moi importante onde estás levando o espectáculo, porque na primeira cidade
é centro de moda, ou seja, é un sitio moi importante a nivel textil. Entón, claro, non é Coruña, pero te quedan poucas posibilidades, pero que os espectadores collan un papel e un boli. Están co GPS xa. Sí. Dice, a ver, se non é tal de Google, pumba. Claro, pero é iso, non é como se alguén ven aquí, vai a Ordes e fala de costura. Pois seguramente moita xente do público vai saber moito máis, sí. Non? Como se vou ali van saber moitísimo máis que a min. Entón, é cultural, entender que o teatro non se vai vivir igual nun sitio que noutro, ás veces hai moita... incluso todo o contrario, tú levas o teu grande espectáculo que aquí funciona que te cagas e levas de repente a Madrid e tal vez non funciona, pero porque te están acostumbrados a ver outras cousas. Entón, bueno, o importante é facer. Bueno, entón, por que vos metedes en esto, entón? Se hai tanto risco. Non sei. No, que moi risco, ninguén debería morrer por teatro, No, digo de broma. Teño outra anécdota. A ver. O director, eu creo que xa contei, o director da Escola da Escola Superior de Arte Dramático, o antigo director, Manuel Vieites, os meus amigos estaban facendo nunha performance, colgaron un columpio dende, eu creo que xa contei. Imagínate que son 4 pisos a escola. Colgaron un columpio cunhas cordas dende o 4º piso, tiraron todo ata abaixo de todo. Entón eran metros e metros de altura do columpio. Entón un dos meus amigos colgouse no columpio, estaban ali facendo unha performance, e de repente o director viu iso e dixo: pero que facedes? E dixo: baixa de iso. E o momento mandou un correo electrónico para toda a carreira. E poñía: alumnos e alumnas da ESAD de Galicia, por favor, tede cuidado, sede precavidos á hora de facer teatro, porque máis importante que o teatro é a vida. Bueno, tiña razón, Totalmente. Eu diría o mismo, a medio de un columpio, colgarse dun columpio 4 pisos de altura, está moi ben como un performance, pero como te falla a cadena, te vas a... Nin sufrir por crear unha personaxe, o sea, unha cousa é traballar duro, querer que todo saia ben, e outra cousa é deixar de comer, sabes? Estás seguro que eso era unha performance, era creatividade ou viñan dun xoves, despois dun xoves pola noite? Nunca se sabe, con estes amigos meus nunca se sabe. Estamos a falar con Raquel Crespo. Raquel Crespo é o nome oficial? É o Crespo, González Crespo? García Crespo. Perdón, García. García Crespo. Manolo, perdón. Manolo. García Crespo. Cal é o nome oficial? Porque eu sempre digo Raquel Crespo e logo digo, a ver se o pai un día me ven a pedir explicacións. Mira, meu pai son Raquel García Crespo. E o meu pai, de feito, a primeira vez que viu nun periódico Raquel Crespo, lembro que se quedou así, calado. Dice, a mí me están facendo ghosting, ¿no? Mira, colleu o periódico, miroume, marchou, eu quedei en plan, que vai dicir? Pero cal é o nome oficial artístico? Raquel Crespo. Eu uso Raquel Crespo. Manolo, te queremos. Sinto, papá. Pero sí, lembro que deixara o periódico e dixo, que decepción. E yo, papá, e me dice, García olvidado. Eu non son teu pai. Digo, bueno, non chores tanto. Raquel Crespo. A ver, é menos común Crespo. Pensei unha vez en chamarme, porque todos os amigos chamanme Rei, de Rachel, sempre. Rei. Eso non o sabía, ves? E dixen, Rei García. Mira, que ben soa. Rei García. Oi, que curioso, sí. Un Rei García sería eu. Sí. Tamén soaba ben, pero... E Rei pero Crespo tamén. Se me ocurriu despois. Bueno, remato. A semana que ven estarás en Capilla. A semana Vas que ven... Vas a estar aquí? Sí. Vas a estar no programa? Sí. Sexa por teléfono, non? Vas a estar nerviosa? Obvio. Tomarei un Ergui Estrés, recomendado por María Torres. Pero eso que é? Unha pastilla ou... todo natural. Ou non será un líquido desos que te pon máis nerviosa, No, nada diso. Un Red Bull ou algo deso, Nada diso. Pero, estarei nerviosa, pero por tema de xuntar co sector, que a min sempre me poñen nerviosa esas situacións de repente... Sí, de repente estar rodeada de xente... Eu non podería ser artista, non podería soportar eso, co tímido que sou, non son capaz. Bueno, eu tampouco te crees que eu soporto moi ben, que eu canto máis nerviosa estou, máis falo, e canto máis falo, máis estás nerviosa agora? Non, agora entón, non. Pero contigo hai confianza. E cos nosos ointes tamén. Ai, que bonito quedou. Raquel García Crespo é unha das 3 nominadas a mellor actriz secundaria por unha montaxe con a compañía cullerdense Elefante Elegante, alta costura, e é das 3 a terna que se vai disputar ese posto. Non me cae a lágrima porque non me ven vostedes, pero me parece emocionante porque a vin crecer
eu son moi maior bueno, sei que o merece, igual que o merecen as outras dúas candidatas, e vai estar así o morbo, e vai ser un encontro do teatro en Galicia, e con isto rematamos o programa. É unha pregunta que quero facerte dende que empezamos, aparte de desexarte sorte, non? Gracias, Fran. Pero nos premios María Casares vai volver a sair que en Galicia hai un montón de compañías moi boas. Elefante Elegante agora está empezando a coñecerse máis ao grande público, pero leva moitos anos traballando. 25 Gonzalo anos. e María, Teatro do Noroeste, levan moitísimo Chévere. Traballando, chévere, non? Teatro... E de feito tivemos aquí a Marián Bañobre tamén con Ibuprofeno Teatro, o propio CD está agora nomeado coa serie Clopen, que petou no a tope con esta última producción que é circense, con Pista 4, que tamén están petando. Que temos moitas compañías e hai moitas emerxentes tamén que están saindo agora, de moita xente nova que de feito espero que podan vir tamén a falar. Non me falar. esqueza Teatro do Atlántico. Sí, tamén. De aquí, con María e con Xulio, ¿no? É dicir, temos unhas compañías tremendas e a mí me dá un pouco de pena que non teñan ese crédito mellor fora. Sí que teñen, hai moitas que sí que teñen. Porque logo son compañías que se tiveran esa difusión o petarían. De feito, cada vez, por exemplo, temos máis representación, eu creo, a nivel nacional, con, por exemplo, Butaca Cero, con Iribarne, petou uno co Centro Dramático Nacional, que de feito, oxalá poder traer a alguén de Iribarne aquí algún día. Butaca Cero petou uno, chévere. Creo que é a segunda produción que ten co Centro Dramático Nacional, pero que chévere é o inicio do teatro galego, que é brutal. Bueno, eu namorei desa compañía con Eroski Paraíso, brutal. Hai moitísima representación, Cris Iglesias, Tito Asorei, o Vanessa Sotelo, agora mesmo tamén estiveron de feito nomeados, creo que os premios Max o ano pasado. É que eu diría que en Galicia, en este momento, é donde mellor teatro se fai de toda España. ¡Ole! Non, Sí. Eu non o digo como vai a titular se sacou este tío. Cuidado. Se preguntas a expertos, o mellor... Ademais, cada vez hai como, non sei, hai unha mestura moi bonita de idades que se están unindo, que están traballando xuntos, que moitas linguaxes escénicas tamén, que hai teatro para... Bueno, Red Room tamén, que vou traballar con eles, e Red Room está en todas partes tamén. Un montón de compañías. E a máis potentes todas, sí. Non a compañías moi humildes, con moita ilusión, non. Compañías que cada espectáculo son espectáculos potentes, espectáculos moi sólidos, espectáculos con moito respaldo do público. E moita xente nova tamén, cando digo nova, digo non xoven, falo de nova, de que se está introducindo agora a nivel profesional e que está petando, que veñen con moitas correntes artísticas que traen de diferentes sitios, están empezando a mesturar. De feito, tamén a peza de Tromso, agora que tamén está nomeada en casi todas as categorías, tamén está petando, non é unha linguaxe habitual en escena, aquí en Galicia, e tamén a xente está aberta a ver, e así ten que ser, vamos. Bueno, pois a semana que ven falamos. Trae o Tranquimacín. Sí! Traes unha Atila. Me encanta. Xa poño eu, que ahora temos bar abaixo. Que nervios. Ahora que temos bar, pido unha Atila. Ademais, co senador, co meu director. Xa tes vestido, porque haberá alfombra vermella. Non teño nin idea. Eu aí sí que... Sabes que pasa? Isto é un problema que teño de toda a vida. Cando se acerca algo importante, intento evitalo. Que ti non teñas roupa para ese día prevista. Sería... Mira, o deixamos... Non te pregunto sobre o teu vestido para a gala dos María Casares. Ata o mércores. Exacto. A ver que improviso. Marcho coser. Adiós, Frank. Raquel García Crespo, moitas gracias. Oxe non cantas? Cris, vou cantar por Cris. Veña, e como fas dúas voces á vez? Eu fago polifonía. Eu non te acompaño, hein? Punto en boca. Cielo santo. Ala, ata semana que ven, Ata semana que ven. Se pecha aquí punto en boca, antes de que pase nada peor.